Ribadumia avanza para reivindicar o seu tinto de Barrantes. O goberno local presentará unha moción para instar a medio rural a recoñecer como autorizada a variedade folla redonda. Darlle forma, digamos, para que este viño poida ser de alguma maneira comercializado cunha etiquetaxe para que haxa unha seguridade para todos os viticultores e para todos os adegueiros, tanto de Ribadumia como da comarca do Salnés. Para defender esta postura recoñecen a importancia que este tipo de uva tivo para o concello, pero tamén para a comarca do Salnés. Non en van é a protagonista dunha festa que cumpre xa 46 anos e que se recoñece como un importante soporte económico. O Concello de Ribadumia leva celebrando a festa do viño tinto do Salnés e exaltación das variedades autóctonas dende fai 46 anos e dende fai moitos máis anos se viña producindo viño da variedade folla redonda tanto en Ribadumia como na comarca do Salnés. Por lo tanto, foi algo moi importante para a economía de Ribadumia e para a economía da comarca do Salnés. É un viño moi recoñecido pois en todo Galicia ou unha gran parte de Galicia. O Concello dá agora un paso adiante, pero son conscientes de que o camiño será longo. Por diante queda que Medio Rural faga os estudos precisos para analizar a orixe desta uva de folla redonda, para despois conseguir os informes de outras administracións competentes. Bueno, pois o que se trata é de que Medio Rural pois que faga os estudios correspondentes para que estes viticultores e adegueiros pois poidan comercializar o seu produto, porque aparte ten un soporte económico importante aínda na comarca, e que, bueno, pois esa seguridade que todos buscamos. A proposta chega en plena conta atrás para a celebración da 46ª Festa do Viño Tinto do Salnés. Recordemos que a cita arrincará o 31 de maio para rematar o 3 de xuño cunha fin de semana de exaltación deste popular caldo.